dixen mal, é a banda cultural de Santeda, que dixen mal, perdonade, pero un aplauso porque tamén eles son partícipes deste estreo desta partitura. Son os primeiros que van a tocar todo o mundo. E, maestro, moitas gracias por facernos este regalo. Bueno, ante todo, moitas gracias a todos vostedes. Eu estive neste festival por primeira vez o ano pasado. Quero dicirles que estiven aquí por primeira vez o ano pasado por invitación de aquí o meu xenial amigo Paco. Gustoume tanto este festival que apoderouse de min unha idea. A idea de facervos unha composición. Nela queda constancia da primeira miña actuación como director da banda Unión de Volans, que foi o 26 de diciembro de 1947. Desde entón xoveu moito. Estou é unha composición que se oí con toda a sinceridade, con a sinceridade de sempre. E nela quedan reminiscencias daquel lonxano 1947, e espero que a banda cultural de Santeda de Caselas, que é unha das mellores bandas populares da vida provincia de Pontevedra e tamén de Galicia, vai a reproducir o meu pensamento coa mesma ilusión, coa mesma vivencia que eu disfrutei cando a fixo. Moitas gracias. O que lle pido aquí ao amigo Paco é que lle diga a vostedes o que di na portada da partitura. Pois é unha cousa moi bonita. Con Rogelio Grobo, 2013, unhas letras moi grandes, doradas, pon Agrolamour en Cans, debaixo pon para banda, o Can de Cans en dourado, e debaixo pon dedicada a Alfonso Pato, a Asociación Cultural da Arena, e a todo o pobo de Cans por a súa cordialidade e bo trato. Gracias. Bueno, e agora, yo, a música.